Seguimos no Faladoiro, vimos de conversar co alcalde de Santiago, con Ángel Currás, sobre a situación política na capital de Galicia, tamén sobre as protestas dos mariñeiros do sector do cerco que convertiron as rúas da cidade no escenario dunha auténtica batalla campal. De ambas as dúas cuestións toca falar tamén hoxe na tertulia. Están hoxe connosco o empresario Rafael Cuíña. Que tal, Rafa? Benvido. O licenciado en Económicas José Ramón Rei Couselo. Que tal, José Ramón? Benvido. E o xornalista Luís Pérez, director de Correo Televisión. Que tal, Luís? Moi ben. Benvido tamén. Gracias. Bueno, pois primeiro asunto que poñemos en riba da mesa, o conflito do cerco, no que hai diferentes planos. Por unha banda están as reivindicacións do sector, ou de parte do sector, pedindo unha maior cota de xurel e de xarda, denunciando a discriminación que sofre Galicia. A noticia hoxe é un aumento da cota de xarda para a frota galega, 1.450 toneladas máis. Eso por unha banda, e pola outra está todo relacionado cos incidentes que se produciron nas rúas de Santiago, carga policial incluída, moi cuestionada pola oposición, logo falaremos de todo iso, ese peche dunha representación destes mariñeiros no Parlamento, a negativa a falar ca conselleira Quintana, a propia tensión que se viviu na Cámara. Así que hai dous planos diferenciados e dos dous quero falar con vos. Empezando polo primeiro, polo das demandas do sector. Bueno, vos como vedes un pouco a situación? Ten razón o sector en denunciar esta discriminación? Xestionou ben a Xunta este conflito que se foi agudizando nestes días? Parece que xa están as cousas máis calmadas, por certo. Rafa, a túa impresión cal é? Bueno, se isto non veo a Xunta, eu creo que viña agora precisamente no coche escoitando información de que suspendían as movilizacións temporalmente, por así decirlo, os armadores e os pescadores para ver exactamente como era este acordo de incremento de 1.450 toneladas. Non o sei, eu creo que vai haber que esperar uns días, pero si é certo que despois de un día de moitísima tensión na rúa e de un par de días de moitísima tensión parlamentaria provocada por todo o que pasou, vamos a entrar un período, non sei canto durará, de calma con respecto a este tema, e segundo vayan producéndose as negociacións e coñecendo o que é un pouco a letra pequena do acordo, eu creo que volveránse a vivir situacións tensas na rúa ou non. Eu facer unha previsión sen coñecer a letra pequena do acordo parece moi atrevido, non? E José Ramón, ti como valoras o que aconteceu estes días, as protestas do sector? Eu creo que os 1.400 toneladas que efectivamente onte se consiguen para Galicia, no caso non é, e iso creo que convén aclararlo, non é xestión directa do goberno galego, como todos e todas sabemos, na negociación con Bruselas, Noruega e as Islas Feroe. Certo que esos 1.400 toneladas van a supor, además, desde o punto de vista da flota galega, única e exclusivamente un incremento en capacidade de recollida para o 20% das embarcacións. Do total de 153, única e exclusivamente sobre 33 embarcacións se van a ver beneficiadas, porque o resto, as 120 que non poderían, digamos, acceder a ese incremento de cuota, non o poden facer porque non teñen, digamos, esa cuota histórica, non? Que é un tamén dos elementos que se estima para facer estas distribucións. Por lo tanto... E por que non teñen esa cuota histórica? Pois única e exclusivamente porque no ano 2009 e 10 hai unha sobrepesca, ¿no? Que se denomina pesca olímpica. Seguramente hai responsables de que efectivamente eso fose así, pero tamén é certo que hai mecanismos para resolvelo. As dúas cousas son certas. É certo que na época de Zapatero, e mira que eu estou en contra de botar as culpas a Zapatero deste tipo de todo o que pasa, como fai sempre o presidente da Xunta. Non sei se isto non ben esta, pero sí que efectivamente desde aquel ano ata aquí hai os mecanismos suficientes e necesarios como para rectificar a situación e axudar ao sector. Estamos de acordo, sí. Sí, continúa que non sei. Perdona. No, decía que, xa digo, desde esa perspectiva non creo que vaya a haber unha boa noticia, casi se incremento de 1.400 toneladas, non vai haber, digamos, un beneficio directo para o conxunto da flota, neste caso falaríamos dun 20% que sería no número de embarcacións beneficiados por ese incremento de 1.400 toneladas, por lo tanto, haberá que ver cuáles son, digamos, as respostas futuras por parte da flota. Non parece que haxa tampouco sensibilidade por parte do goberno galego en termos de presión ao goberno español para que de alguna forma se poida incrementar incluso, é dicir, hasta 7.000 toneladas a posibilidade de captura, que pasaría por renunciar, digamos, as toneladas que temos asignadas para algunas especies
sobre as que non cumprimos, digamos, esa oferta, no caso da anchoa, por exemplo, no Cantábrico, e hai outra posibilidade que era unha forma de resarcir económicamente as dificultades que se pasaron nos 2, 9 e 10. Hai un dato importante que decir que a cuota, por exemplo, de xarda era tan limitada e tan escasa que cando chegaba potencialmente a xarda cara ás costas galegas xa non quedaba, non? Entón, pois, por eso dai a necesidade dos incrementos. Eu creo que en este sentido a reclamación é absolutamente lógica e xusta. Luís, ti como ves? Bueno, en canto a reivindicación, pois a mí me parece razonable que pola situación que ten Galicia con respecto a esta especie da xarda, polo que significa a pesca para Galicia no seu conxunto, pois me parece razonable, non? Que me parece razonable que se insista nesta reivindicación, e non é fácil conseguilo, porque non só depende da vontade de outra parte, senón de varias, entre elas dos vascos, que son os que teñen máis cuota, e o mellor habría que con eles negociar pois algunha compensación ou disminución ou algo así, pero bueno, isto aí ten o goberno central, sobre todo o que ten, digamos, que actuar de mediador. Non sei se tamén entre as comunidades autónomas, as 4 do norte, pode haber algún tipo de negociación, e despois a cuestión xa concreta deste conflicto, eu creo que está en vías de solución, polo menos o que é esta temporada. O feito que pasou onte, digamos, que chegou de forma casi milagrosa, que no momento máis tenso do conflicto, pois nos anuncien un incremento de unha cantidade moi grande, que son 1.400 toneladas, que sumadas ás 1.900, pois duplican. Parece moito, pero hai que relativizar esas cantidades. Pero están dicindo que é insuficiente. Todo é relativo, sí. Por eso digo que hai que relativizar. É o doble do que había o ano pasado, ou máis do doble do que había o ano pasado. É que o doble de moi pouco segue sendo pouco. Sí, pero bueno, pero se vas un pouco atrás, pois tamén no mes de decembro máis ou menos estaban de acordo. Sabemos que non é, bueno, mellor había que afinar máis nesta afirmación, e non todos, pero que algúns están de acordo, e bueno, e eu que ao final o que convén é negociar e falar, e agora tamén neste reparto falabas ti de 20, pero bueno, aí parece ser que pódense repartir entre eles. Terán que falar entre eles tamén, non? É un pouco que lles propón a Xunta, oiga, busquen ustedes, temos agora esta posibilidade, estas 1.400 toneladas máis, póñanse un pouco vostedes de acordo en como repartilas entre vostedes, e se non son capaces, pois terá que a Xunta, pois... Non se pode tampouco trasladar as responsabilidades, é dicir, os que son directamente... as responsabilidades de cada un, claro, as responsabilidades por suposto de cada un, pero sabes que pasa a cuestión é que hai unha posibilidade, eu creo que agora, de todos van a ser beneficiados. De feito, hoxe, pois, o que eran as movilizacións que estaban convocadas, pois as paralizaron. Creo que o portavoz... o aplazaron hasta estudiar como vai. Eu creo que van a quedar prácticamente diluídas, non? Con isto, creo que un dos portavoces que onte decía que con esta conselleira non quería saber nada, pois hoxe xa dixo que, bueno, que consideraba xa boas as súas disculpas, que non pediu ninguna, pero bueno. Bueno, preguntaba por que tiña que pedir disculpas, Mike Payne, non? Ela dixo que se había que pedir, pedía disculpas do que fixese falta, pero que non notaba, non tiña, eso non vía por que tiña que pedir disculpas, e hoxe mismo, pois parece que ser que xa aceptan esas disculpas que ela non pediu. Bueno, a cuestión é que eu creo que vai na boa dirección, e de cara a próximas temporadas, pois o mellor hai que seguir negociando. Eu creo que... A mí gústame sempre, co seu risco, sempre dar un paso máis adiante, non, nos argumentos. Eu quero dicir que en este país, porque eu sei como funcionan algunhas cousas políticamente, as cofradías de pesca estiveron históricamente controladas polo Partido Popular, os patróns maiores colocados políticamente tamén polo Partido Popular, e que debido a eso hai determinados silencios, e que debido a eso logo atópanse con determinadas realidades. Entón, quero dicir, cando se atopan coa realidade de bruces moitas veces, despois a xente protesta.
E a xente, a mellor, está protestando porque a mellor non se xestionou ben no seu momento nas propias cofradías os acordos necesarios para o propio sustento. Porque eu onte leía como había durísimas críticas cara aos pescadores. Eu quero dicir que os pescadores que non eran un grupo de amigos que remataran o Camiño de Santiago e que andaban de tazas por Compostela adiante, sino que eran xente que realmente tiñan un problema moi grave de sustento das súas familias. E de aqueles pós veñen esta lama, por así decirlo. É dicir, as cousas non pasan porque sí, para todo hai un porqué, non? Pois efectivamente, fala Rafa das protestas dos pescadores, que é no que podemos entrar se vos parece ben, non? A outra das cuestións comentadas en relación a este conflito do cerco, incidentes, carga policial, bueno, as ruas de Santiago convertidas, pues, o que dicía, nun escenario dunha batalla campal, escenas realmente moi feas de ver, non? Con nenos, a unha hora moi complicada na que saían os rapaces dos colexios, e logo moita tensión tamén no Parlamento, no interior do Parlamento e no exterior do Parlamento. Bueno, un pouco a vosa valoración sobre esa, por exemplo, a carga policial que hoxe xustificaba o presidente da Xunta e onte o delegado do Goberno, no teu caso, José Ramón, o que queira, vamos, o que queira. Sí, a ver, nos, o Partido Socialista ten pedido a comparecencia do ministro Fernández Díaz e do director xeral da Policía Nacional precisamente para explicar o comportamento da Policía Nacional en Santiago. Nos temos a sensación de que a utilización, digamos, ou a suxerencia, ¿no?, que están recibindo os mandos policiais en Galicia nos últimos tempos en acontecimentos e manifestacións moi concretas e determinadas, no caso da manifestación dos estudiantes en Vigo, no caso da manifestación dos mariñeiros en Santiago, pasan sempre sistemáticamente por unha actuación ou por un imperativo, un mandato a través do propio delegado do Goberno de contención, ¿no?, de cualquier tipo de reivindicación de carácter popular, ¿no? A contención chamas de represión, non? Sí, no, a ver, contención tiveron pouca. Sí, vamos a ver, hai unha cuestión, eu creo que tamén é un tema que deberemos aclarar, non? Decir, aí que estar, non estaremos nunha situación de equidistancia, hai que comprometerse, efectivamente, xa digo, as explicacións pertinentes e en sede parlamentaria están pedidas por parte do Partido Socialista coa comparecencia do ministro e do director xeral da Policía, pero non é menos certo que nós non entendemos que a responsabilidade xa de aqueles que recibindo ordes utilizan digamos, os mecanismos ao seu alcance e que son efectivamente mecanismos coercitivos de contención, digamos, bueno, pues de un hipotético altercado nas rúas. Es decir, non estamos falando, por tanto, da Policía Nacional, dos funcionarios do corpo da Policía Nacional, iso que quede claro. Nos preocupa máis, digamos, a lixereza e a permanente resposta, ¿no?, contundente que se está dando por parte das autoridades políticas en Galicia, responsables da Policía Nacional, en este caso do delegado do Goberno. E hai exemplos, xa digo, da manifestación de Santiago, pero tamén da manifestación de Vigo, con estudiantes apaleados e presos, etc. Bueno, hubo contenedores queimados, hubo lanzamento de pedras, de botellas, eso tamén o vimos. Sí, e seguro que tamén é unha realidad, e unha realidad o que se recolle nos medios de comunicación, e non teño por que dubidar, ¿no?, neste caso, da declaración dun ciudadano que dice que foi sacado dun bar, arrastrado 50 metros e feito preso por 4 policías, non, por 4 funcionarios, que xa digo, están facendo o seu traballo, iso non é cuestión. Hai que valorar varias cousas, na miña modesta opinión. Primeiro, bueno, eu creo que en sede parlamentaria Feijóo non defendeu a carga, teño que ser xusto, senón que, digamos que mirou cara a outro lado con este tema. Si foi máis claro neste sentido Pedro Puy, si defendeu máis a carga co que fixo o propio Feijóo na súa comparecencia de hoxe. Despois, hai que ter claro as circunstancias, decir, repito que esta xente que se manifestou, estes pescadores, eran xente absolutamente desesperada. Quero decir, non era, como suelen decir, grupos de extrema esquerda infiltrados dentro das manifestacións que van montando algaradas, non, eran traballadores do mar enfrontados con traballadores policiais, unha situación evidentemente moi tensa, e cando hai tanta tensión, pois acaba saltando a chispa. Pero eu quero decir, un pouco contradicindo non tampouco contradicindo, pero bueno, digamos, matizando as palabras de José Ramón, hai, por exemplo, grupos de antidisturbios, en concreto a agrupación de León, que os mandan moitas veces para Galicia directamente para decir, en argot claro, para dar leña. É dicir, en cada manifestación esta xente, estas agrupacións que mandan de León de antidisturbios son xente formada para eso precisamente, e o que fan é repartir leña. Eu comentaba nas redes sociais onte precisamente que eu vivín unha escena, non me contou ninguén, a vivín eu directamente nos anos 90, cando un exdelegado do Goberno
non sei se lembrades esas cargas policiais que houve nos 90 coas tractoradas famosas, que moitos lle botábamos en cara que como eran posibles estas tractoradas, e o delegado do goberno en aquel momento diante de min dixo que ele ordenaba as cargas policiais porque lle poñía cachondo eso ao Fraga. Eso vivín eu directamente, non é que estou inventando. Entón, quero decir que as actuacións precisamente dos mandos policiais cara aos traballadores policiais dándolle determinado tipo de indicacións, sumado a que hai xente desesperada porque non pode chegar co pan á súa casa, acaba saltando a chispa e acaba pasando o que está pasando. E ninguén desexamos este tipo de cuestións. A min o que me sorprende é que este tipo de cousas non pasasen antes. Luís, ti que pensas? Pois non coincido en Pois casi mellor, nada. polo ben da tertulia, mellor. Non coincido en casi nada con estas apreciacións, sobre todo coas túas, non? Pero, e en parte coas de Se ti e José Ramón. eu coincidésemos en esas apreciacións estaría preocupado. Sí, bueno, porque eu penso, é a miña opinión, que defendo a legalidade. E, en primeiro lugar, os mariñeiros tiñan convocada unha manifestación, eles, comunicada oficialmente, que é o que marca a lei, como eu son legalista neste sentido, e en todos, non? Eu creo nas leis e na Constitución, tiñana convocada desde o Obradoiro hasta San Caetano. Despois decidiron, non sei se todos ou parte deles, polo menos unha parte importante, facer unha manifestación ilegal. Eso xa non se pode facer. Eu creo que sea unha manifestación ilegal técnicamente, xurídicamente. Creo que seguramente hai un desvío itinerario que é certo. Ese é o fondo da cuestión. Non, esa é unha parte. Esa é unha parte que hai que explicalas todas, non? Tiña unha manifestación, iban en manifestación ilegal hasta o Parlamento. Que é moi complicado, Luís, falar de manifestación ilegal en século XXI. Sí, non, é ilegal. A concentración de ciudadanos e ciudadanas. Igual que... O delito de reunión que eu saiba sigue Claro, pero aí sí que me custa, o delito de manifestarse existe e nada máis non hai nada que o impida. Un desvío, digamos, dun itinerario formal. Eu digo que non, porque estaba de un sitio a outro. No Parlamento había convocadas dúas ese día e non tuveron ningún problema a celebrarse, salvo cando algúns se pasaron e non podían estar onde estaban e lles empuxaron un pouco. Que non pasa igual cando son manifestacións do alcaldes do PP que se entran no Parlamento sin problema ningún con pancartas. No, bueno, é que se vamos aí, o mellor tamén hai que falar de máis 2005, 2009... No, pero é que se vamos aí xa nos... Pero sabes que o que digo é absolutamente certo. Sí, pero eso non xustifica que agora fagan outra cousa. Non, eu non dixen isso. E na do PP, a ver, na do PP, cando foi 2005, eu tamén estaba por aquí, estaban os alcaldes na tribuna invitados e os votaron antes de empezar o pleno. Da tribuna a todos. Bueno, entón os outros se queixaron e protestaron. E entraron con pancartas dentro do recinto do Parlamento, que agora os alcaldes, polo tema de Sogama, non os deixaban nin en fronte do Parlamento. Pois o que tiña que facer a policía era impedirlles entrar. Esa é a cuestión. Aí actuou mal a policía porque aí actuou mal a policía. Pero, agora, volvendo aquí, hai manifestación ilegal. Despois permite... Dame medo escoitar esa manifestación ilegal. Ilegal, sí, igual que atracar un banco é ilegal. A comparación non é moi afortunada. Pero é ilegal. Se estás moi desesperado e atracas un banco, bueno, pois ao mellor tes algunha atenuante ou eximente. Ao mellor aquí tamén, non sei. Eu como eres o director da televisión, dame un pouco... No, perdón. Aquí é un tertuliano máis, así que é un tertuliano máis. A ver, máis, Luís. Despois, eles intentaban entrar no Parlamento. Esa era a intención que tiñan. Entraron 5, que lles deixaron entrar, e querían entrar 1000. Eu creo que eso a policía ten que impedir. Que foi o que fixo. E aínda así aguantou moito tempo. E lles tiraron, queimaron contenedores, lles tiraron botellas, lles tiraron tal, e entón que teñen que facer? Aguantar todo. Deixalos entrar, que lles tiren botellas. Se esa é a solución... De feito, o Ministro do Interior xa lles deu a medalla da Virxen de non sei que, hai pouco... A estos eu creo que ainda non. Pero eu creo que se eses funcionarios do Estado, que son funcionarios e traballadores como outros máis, pois teñen que aguantar todo eso, bueno, pois eu creo que non. Eu creo que non. Por eso matizábamos. En todo caso, o que é intervención concreta en un escenario do Grupo Especial Antidisturbios de León vai a misa. Vai a misa. Os envían directamente
para cuestións, vou dicir, presuntamente, para non ter problemas legais, represivas. Isto non invento eu. E ali recibiu... A policía pode ter erros como todo o mundo. Mira foros policiais e mira o que din aí a ese respecto. Bueno, pero os foros policiais e os foros, pois, tamén poden opinar unha cousa e eu podo opinar outra, que non estou en posesión da verdade. Eu só digo o que penso. E o que penso é que os policías están aguantando bastante, casi sempre, que os insulten, e que alguén dice, non, é que para eso son, non son para que os insulten, nin para que lles tiren botellas, nin para que os agredan. Para eso non están os policías. Non, pero eu non dixen eso. Eu o que estou dicindo é outra cousa. Os policías, para empezar, teñen cascos, escudos, todo tipo de protección. Quer dizer, en este caso, non son xente que agrediron a policía, pobreciños e tal. Non é eso. Estás vendo as imaxes de televisión, das diferentes televisións, e ves como se están comportando cos traballadores do mar. Que algúns, probablemente, polas súas circunstancias persoais, están excesivamente excitados, eso é certo. Pero a policía, precisamente, que son profesionais, están formados para as súas cuestións de antidisturbios, teñen que medir perfectamente ese tipo de circunstancias. Non son un grupo de 4 policías que de repente os puxeron ali e foise a cousa das más, non son xente formada especialmente para ese tipo de circunstancias. E cando non teñen máis remedio, que foi o que estuveron aguantando bastante tempo, cando non teñen máis remedio, pois teñen que disolver eso. Pero disolver disparando a xente pelotas de goma, ferindo pescadores coa cabeza aberta por aí adiante. Podemos discutir se se deben utilizar ou non pelotas de goma. Esa é unha discusión que nunhos países se utilizan e noutros non. Estábamos tiroteando inmigrantes en Ceuta, despois negando Cuco Fernández de Mesa, Arsenio Fernández de Mesa negando que pasara, despois o ministro do Interior recoñecendo que se fora certo. Claro, a mí que me pareceu intuir, que comentabas antes, que houve 2 concentracións tamén na Porta do Parlamento, coincidiu a concentración dos mariñeiros con 2 concentracións máis na Porta do Parlamento, concretamente dos alcaldes afectados polo canon, polo repago de Sogama. Pero é certo que o que sí foi público, eu vi en algúns vídeos en prensa, porque un dos argumentos que utilizaba Samuel Juárez era que incluso, veladamente, decía que algúns dos alcaldes ou representantes públicos que estaban ali, concretamente deputados, falaba de deputados, que exaltaban, digamos, os ánimos dos ali concentrados. E hai unha imaxe que unha imaxe e un vídeo de unos segundos que é moi significativo, onde aparece Jorquera, o voceiro do BNG no Parlamento Galego, precisamente pedíndolle a un policía e dicíndolle textualmente que así non se arreglaban as cousas, que non se arreglaban. Dicir que estaba pedindo, dicir, aí estaba, a verdade, estaba Jorquera gritándolle a cara a un policía que se calmase. O pouco calmado xa era el tamén. É certo que pode actuar, non sei o que defenda Jorquera, en todo caso, si estou dicindo que neste caso, independentemente de que posiblemente, porque a situación era que era, e os ánimos estaban exaltados por todos os actores implicados naquel feito, pero que Jorquera pide expresamente que, por favor, se relaxe. Seguramente él tamén tenía que relaxarse, pero bueno, para chegar a unha situación de diálogo e de tal, o sea que, por aí, estou convencido que o comportamento dos ali concentrados non ten dúbida ninguna. Bueno, fala José Ramón dos deputados, quería entrar eu, pero moi brevemente, porque temos moi pouquiño tempo, dicía Samuel Juárez, delegado do Goberno, que foron imprudentes os deputados que saíron ali a intentar mediar. Unha delas, a deputada do BNG Monse Prado, denunciou que mesmo recibiu un golpe nunha perna, pois mentres estaba ali neses momentos complicados, marchou a oposición do Parlamento, mentres había pleno. Non sei todo iso que vos parece, non os socialistas, pero si a BNG. Que vos parece, brevemente? Eu creo que, vamos a ver, que eu creo que é de caixón, están celebrando un parlamento no Parlamento Galego que representa a soberanía do povo galego, un debate, un pleno. Fora están habendo algaradas, cargas policiais. A oposición pide que se suspenda o pleno e que se convoque a xunta de portavoces. Pois a mí parece unha reivindicación absolutamente. Ti non pode seguir un pleno con absoluta normalidade cando na rúa está pasando diante do Parlamento, sede da soberanía, está pasando o que está pasando. E pareceme que, tanto en este caso, creo que foi o Partido Socialista como o BNG, a convocatoria da Comisión de Portavoces, pareceme unha medida absolutamente normal, que non se pode seguir un pleno con toda a normalidade, non? Luís, ti que pensas?
Pois eu penso que se hai disturbios na rúa e se ten que suspender sempre o pleno porque hai disturbios na rúa, entonces pódense provocar sempre que haxa manifestacións e así nunca hai sesións parlamentarias. Que unha cousa non ten que ver coa outra. Levando as cousas ao extremo. O sea, diante do Parlamento hai cargas policiais con pescadores, contenedores contenedores ardendo. No, eso foi despois. E aparte que, vamos a ver, a oposición, non só o goberno, a oposición tamén representa o povo. Se toda a oposición pide, non pode impoñer, lógicamente, pero pide que se suspenda o pleno, polo menos valorar ese tipo de decisión. Ao final o fixeron. Ao final o fixeron por qué? Porque todos... Decaeron, sí. Porque decaeron porque as tiñan que defender a oposición e como a oposición non estaba, houve que suspender o pleno, claro. Pero non porque quixese Miguel Santalices. En ese momento presidía o pleno, claro. Pero... Luís, logo José Ramón. Se eu son do PSOE e teño que presentar unha proposición e non estou no pleno, o máis lóxico que se teña que suspender o pleno, claro. Pois que foi o que pasou, non? Unha situación excepcional e a resposta foi excepcional tamén por parte da oposición. Non está pasando todos os días o que pasou este Non está pasando todos os días. Gracias a Dios, non? E tampouco a oposición é tan frívola, digamos, como para pedir a suspensión dun pleno. A ver, non faledes a vez. A ver, remata José Ramón, logo Luís. Digo que o que pasou, basicamente, foi unha resposta excepcional por parte da oposición a unha situación excepcional que non é habitual, afortunadamente. Ten habido concentracións diante do Parlamento e non se ten chegado a unha situación desa naturaleza, pero sí que este día concreto, e aparte coincidindo no tempo e no espacio, reivindicacións non só de un colectivo determinado, sino de varios colectivos, pescadores, alcaldes, etc., se decidiu pedir a suspensión e non parece tampouco un drama, non? Luís, ese día houve un drama democrático. Houve unha das preferentes que transcurriu con total normalidade, puxéronse donde sempre, na acera de enfrente, que é o habitual, o pleno trataban ese tema, aprobaron ademais por unanimidade o tema das preferentes. Despois houve o tema de Sogama, donde unhos señores pasaron uns metros do lugar asignado, entón a policía non lles deixou. A mí me parece correcto que non lles deixe e además non me parece correcto e precisamente porque sen alcaldes non teñen máis dereito que outros cidadáns. Estou de acordo. Porque aos demais nos parece normal que non lles deixen pero son alcaldes... A mí personalmente non me gusta que os alcaldes se manifesten. Os alcaldes eu creo que teñen outros mecanismos para poder facer presión política. Outra cosa é a cidadanía, que ten todo o dereito. Os alcaldes é máis discutible. Os alcaldes fixeron a través da FEGAM, etcétera, etcétera. É máis discutible. Como unha única opción... A mí non me gusta especialmente. A ver, tampouco pasou a maiores, non? Tampouco foi aí un pequeno... Bueno, a policía mandando identificarse alcaldes, algún collendo polo pescozo, botando contra unha valla, eso non invento, son imaxes que están en televisión, non? E o secretario, o portavoz nacional do BNG impulsado pola policía tamén para atrás, Xavier Vence... Bueno, pero eso... Son cosas que, claro, son cosas que pasan. Non, sí, pasan, e con outra xente, pero porque sean cargos públicos ou porque sean... En eso estou de acordo, pero o vexo como todos os demais. Outra cousa é cando están... A mí non me gusta que lle abren a cabeza nin a un alcalde, nin a calquera cidadano. O gran problema é cando efectivamente os representantes públicos tiñen que utilizar o mecanismo de facerse escoitar na rúa. Seguramente hai moito de performance política tamén, e seguramente hai moito de rebumbio mediático, pero cando é a única solución o marxen da institucional puramente, o feito de salir á rúa e enfrentarse incluso con aqueles os que nos, sin ningún tipo de dúbida, defendemos. Neste país podes salir á rúa cando queiras. Sí, pero sabes que ocurre? Cando queiras. No, acabas de decir que hai manifestacións ilegais de pescadores por adiante. No, a ver, pero enténdeme ben. É dicir, se nós lle trasladamos a cidadanía, é dicir, vamos a ver, a xente ten absolutamente claro cuál é o traballo, debería ter claro, máis ou menos, cuál é o traballo dos políticos, da xente que se dedica a esta cousa política, e cuáles son as institucións e cuáles son os foros de debate político, e ese é o seu traballo. E para iso están os mecanismos habilitados e establecidos. É dicir, no momento en que un político, un alcalde, ten que sair das institucións e defender os dereitos dos seus veciños e veciñas na rúa, é que algo non funciona. E que seguramente temos un problema, en termos democráticos. Hai un punto de performance política, é dicir, de demostración mediática un pouco dunha situación. A ver, Luís, que temos que ir a publicidade, rapidamente. Sí, e además o fan todos, non estou dicindo de uns e de outros, están salindo á rúa, e me parece moi ben, incluso que alcaldes salgan á rúa, pero que o salgan dentro dos cauces normais, que además é que volvo a repetir, neste país non hai ningunha limitación cauces normais,
non hai ninguna limitación a manifestarse. Venían con cócteles molotov, os alcaldes. No, Ti sabes que ao inicio desta legislatura houve un ministro que falaba precisamente do dereito de manifestación, que había que enfocalo de outro xeito, etcétera, etcétera. Estes días, por exemplo, estamos vendo a presidenta argentina tamén falando nos mesmos termos. A mí son cousas que me dan medo. Sí, bueno, esas cosas, poden ser peligrosas, depende como as tomes, pero hasta agora non hai ninguna restricción para manifestarse, para concentrarse, Nin para levar leña. Non hai, non estou vendo que non hai. Claro, si queimas contenedores e lles tiras pedras e botellas e rompes mobiliario urbano e os pagamos además todos os cidadáns, eso, que non pagan... Entón tiroteemos manifestantes, claro. Causa efecto. Bueno, eu creo que non é esa... non é esa situación. Tirotearon manifestantes, non estamos en Venezuela nin en con balas de goma, perdón, con pelotas de goma. Bueno, está interesante, non quero interrumpir, pero teño que interrumpir, temos que ir a publicidade, que imos xa fora de tempo, así que facemos un pequeniño descanso. A volta hai poucos minutos, pero temos que falar de Santiago e de Ourense, do que pasa nas dúas grandes cidades, e tamén a ver se dá tempo de falar algo das candidaturas europeas, así que volvemos de contar.